Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. E abrimos esta derradeira e última parte deste Verán Verán, dende este paseo de Silgar, dende esta Rosa dos Ventos, e imos a falar dun tema que gusta moito nesta casa, dun tema que gusta moito tamén neste programa, como son as festas, xa que o noso compañeiro Jacobo Conde non se quixo perder os días grandes das festas de Boiro, onde houbo actividades para todos os membros da familia, e se non, vexan. Ola, Silvana, as festas do verán transforman o Concello de Boiro durante 6 días de troula. Unha das actividades máis chamativas é esta que estamos a ver, que é a Malla do Centeo no Parque da Cachada. Pero as actividades durante os días de troula van dende os máis pequeniños ata as verbenas para que disfruten os maiores da casa. Pois agora estamos co alcalde de Boiro, con José Ramón Romero. Que tal? Moi bo día. Bo día, que E tal? vexo que o Concello a tope de xente, Pois eh? a verdade que sí, o tempo acompaña e, bueno, a verdade que temos moitísimas actividades e polo que vexo a xente moi encantada. Intentamos recuperar cousas que se estaban facendo cando eu era crío e o que intentamos facer é todo tipo de actividades para todas as idades, non? Para os críos, para a xente de mediana edad e tamén para a xente maior e recuperando pois estas cousas antiguas que se facían xa en antaño cando eu era crío. Mostrar ao público as actividades que se facían antiguamente para ter beneficio para facer pan e para esas cousas. Ahora, bueno, ahora faise máis ben por hobby e por enseñarlle aos que veñen atrás como antiguamente se facían os traballos. Pois o meu traballo consiste en algo que se fixo de sempre: aproveitar a lan da ovella para facer, pois, infinidade de cousas. Mirade para aí que tal hai. E que tes feito por aquí? Calcetíns? Mira, temos calcetíns, temos puchos, temos fío, e despois de aí, pois, fanse moitas cousas. Todas estas pezas túas, Ibonia? Sí. Hola. Como te chamas ti? Xulia. Xulia, e que estás facendo? A ver, contame. Non o teño moi claro, pero collín isto máis isto, pero o que se me ocurra. Eu vexo un corcho, non, aí? Sí. Un corcho cun tornillo, eh? Sí. Unha cousiña rara, non? Sí. Estou, Que te están chegando estou por aí. facendo unha cousa con millo. Aquí fixen. Unha pataca. Sí, un alienígena. Un alienígena, que bonito, oye. Que vivan as festas do verán de Boiro! Pois mirade que ben estou hoxe acompañado aquí en Boiro. Que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Como vos chamades vos? Pois Lumieiras, somos o grupo de cantareiras Lumieiras. Lumeira, que vides daqui, non? De Boiro. Sí, de Boiro, de Boiro. Da Escola de Música de Boiro. E aquí amenizando un poquiño que é a malla. Sí, amenizando. Para que a xente disfrute tamén eses sons da pandereta que tanto nos gusta. Que disfrute a xente, que os que mallan pois tamén estén con forza, Entretidos. entretidos. E así pasando o día la mar de ben. Festiña en marcha que non falta aquí en Boiro. Hombre, a marcha hasta Eso sempre. A rachar. A rachar hasta as horas que sea. Hasta co corpo aguante. Arre, coño, capitán, pero por favor, as festas de Boiro son o mellor de país que por aquí pola Bisbarra. Unha cousa moi atractiva, moi antigua, e moi ben. Eu gústame moito, vamos. Moi boa, señor. Que é o que están repartindo hoxe? A ver, contame, mira. Orella, chorizos e ovos e pan. Pero mira, enséñalle á cámara que pintaza ten isto, é todo gratis, non é? Sí, señor, todo gratis. Esta organización son da Boliña, un barrio de Boiro, e son uns cracks. Toma, enfoca aí. É que non Sí, señor. A orelliña sabe bo. Oi, eu o viño con chorizo. Máis todavía. Buenísimos, prueba. Sí. Non podo falar, que queima. Pois a disfrutar, claro que sí, desa gastronomía. Vaya pintaza tiñan eses chourizos e eses ovos frititos. Moitísimas grazas, Jacobo, por esta reportaxe. E xa vexo que disfrutaches moito das festas de Boiro. Nós seguimos agora falando de máis asuntos, falamos de turismo, pero imos a deixar durante uns intres o Concello de Sanxenxo para chegarnos ata o Concello de Ferrol, xa que dende alí a nosa compañeira de Radio Televisión de Ferrol, Natalia Anguita, vainos a contar cales son os ingredientes clave desta vila do norte galego. Tal? Saludos desde Ferrol, estamos encantados de que llegue el verano y con él este Verán Verán. Comenzamos este primer programa hablando de una ruta turística por la ciudad. ¿Qué mejor manera para conocer este entorno? Un lugar en el que llega esta época estival y comienzan las rutas turísticas, aumenta este número de visitantes que vienen hasta aquí para conocer todos sus encantos, donde destacan el Museo de la Construcción Naval, la casa natal de Franco y también de sus temperaturas y de lo bien que se duerme aquí. Con la llegada de la época estival, aumenta el número de las rutas turísticas por el centro de la ciudad, un lugar en el que pueden encontrar una gran diversidad de sitios para poder visitar, como el Ferrol de la Ilustración o la Ruta Modernista, aunque hay algunos que son los más demandados, como nos explica este guía turístico. Venimos a ver sobre todo la Escuela Naval, un poco las plazas de esta ciudad, que son preciosas, y les enseñamos la concatedral, y después ellos ya con su tiempo hacen también un poco lo que ven conveniente. Convirtiéndose el Museo de la Construcción Naval el lugar con mayor reclamo y el que más sorprende en la casa de Francisco Franco. Pero en general, si juntamos todo lo que esconde Ferrol, podemos decir que es una ciudad con encanto. Ferrol, porque es una ciudad muy, muy activa y sobre todo es por el clima y por todo es una ciudad que gusta mucho. En esta ocasión los visitantes procedían de Valencia y podemos decir que la ciudad naval consiguió aprobar con nota el examen de estos turistas. Me ha gustado todo. ¿Qué le está haciendo esta visita? Muy bien, fantástico. ¿Cuánto tiempo se queda? Una semana. ¿Y qué le parece? Estupendo, me encanta, me encanta. Muy bien, todo muy cuidado, muy limpio. Hombre, claro, Galicia, precioso. Ya ven, un lugar idóneo para visitar, pasear por sus parques y en donde poder dormir sin que el calor aceche, como está ocurriendo en el resto de España. ¿Dónde ir mejor que a Galicia en estas vacaciones? Pois moitísimas grazas a nosa compañeira Natalia Anguita por esta reportaxe, e aí quedamos con Ferrol como destino turístico, o igual que tamén o é este Concello de Sanxenxo onde nos atopamos. Imos xa coa derradeira entrevista deste primeiro Verán Verán da tempada. Estamos, lembre, no Paseo de Silgar, na Rosa dos Ventos. En este primeiro programa xa falamos de política, falamos do mar e agora imos a falar de deporte, concretamente de taekwondo. E para iso xa estamos na compañía de Alba Vidal e Silvia Fervenza. Alba, Silvia, moi boa tarde. Buenas tardes. Bueno, antes de nada imos coas presentacións, porque Alba Vidal é campeona nacional de taekwondo junior e terceira da categoría sub-21. Sí, non é así? Sí. Silvia, adestradora de Alba Vidal durante moitos anos, aínda que nos últimos 4 anos xa se nos foi, por así decirlo, se nos fixo maior e nos foi ao Centro de Tecnificación Deportiva de Pontevedra, non é así? Sí, así é. Bueno, Alba, contanos, imos co último, que é esa categoría sub-21, terceiro posto. Foi hai pouquiños días, como marchou esa xornada, como viviches ese campeonato? Moi ben, a verdade, iba cunha lesión importante, non contábamos con chegar ao terceiro posto, que gañando a campeona de España senior actualmente, que foi ao mundial que foi aí atrás. Bueno, perdemos no terceiro posto para luchar cara a final, pero bueno, con moi boa sensación, a verdade. Boa sensación por parte de Alba. Silvia, eu non sei como vives todos este tipo de campeonatos, non? Imagino que como a coñeces dende pequeniña, levas con ela dende pequeniña, sí. Pois nervios haberá moitos e imagino que estaremos aí ao pé do canón, non? Sí, este año era un año difícil por el tema de las lesiones que ha tenido y con muchas expectativas de que siga mejorando y progresando, tiene la verdad un gran futuro. Y sí, la seguimos de cerca, la verdad es que ahora mismo está trabajando muy bien en el Centro Deportivo de Tecnificación en Pontevedra, hay unos grandes técnicos en Galicia y aunque se nos va un poco del club, pero sigue trabajando y la seguimos ahí de cerca, muy de cerca. Bueno, Alba, agora, despois deste campeonato, eu falaba esta mañá contigo, dicíasme, bueno, agora a descansar, non? Agora a desfrutar sí, do verán, a desfrutar das vacacións e a partir de setembro a poñernos as filas de novo, como? Sí, ahora toca descansar un poquiño en verán, desconectar, que foi unha temporada dura, Nada, en setembro comenzar de novo no centro, entrenando todas as horas diarias. Nada, comezar a hacer a temporada, que empeza flouxiña, que empeza sendo solo por Galicia, e logo a partir de xaneiro xa a nivel nacional e internacional. Empezamos tamén coa universidade, ademais, non? Temos aí ese cambio, Alba, que a túa carreira tamén encamiñada ao mundo do deporte, non? Sí, teño pensado estudar INEF, xa que o que me gusta é o deporte, seguir estudando en Pontevedra para poder seguir adestrando ben no Centro de Tecnificación Galega, cara a poder seguir sacando resultados a nivel nacional e internacional. Falamos dese resultado a nivel nacional, campeona junior. Como lembras ese día, esa xornada? Tanto ti, Silvia, logo contarasme tamén como lembras ti. Pois foi duro, porque ese mesmo campeonato facía 3 semanas romper a man, rompera dous osos e tiven que operarme. Foi duro porque ninguén quería que competise, a verdade. Costoume insistir e gañar o campeonato foi moi emocionante. Sinceramente, non esperábamos ninguén, tiñamos máis medo da man que de outra cousa, pero foi moi emocionante e resultou moi bo porque foi o que me deu pé para poder participar no Mundial Junior. Tiñas claro que ti querías estar sí ou sí, non? Sí, desde logo, eu era a miña intención, víame moi ben para o Campeonato de España e romper a man foi, puf, moi duro. Ningún médico me quería operar, pero conseguino e, bueno, pois no campeonato estaba centrada e saliu o que tiña que salir. Silvia, a sentía, imagino que nervios tamén habría pola túa parte, non? Sí. O teu consello cal foi para Alba? Non sei se foi debes de ir ou mellor reposa, recupérate. Bueno, hubo de todo. Sí, ¿no? Hubo de todo. Al principio nos daba mucho miedo porque la lesión de la mano fue bastante grave. Pero bueno, el médico, ¿cómo se llama? Cota, la verdad es que hizo un trabajo espléndido con ella y él confiaba en que podía competir y así fue. Y la verdad es que ella se centró a tope y pudo llegar a conseguir ese oro tan deseado. La verdad es que es muy difícil a nivel nacional conseguir un oro. Ya unos meses antes ya había quedado campeona de España de clubs también. Y bueno, el trabajo que lleva realizado durante todos estos años está dando sus frutos, aunque ahora tuvo este bajón este año, pero bueno, ha conseguido este tercer puesto en el sub-21, que es un éxito total. Falamos do taekwondo, falamos desta disciplina, Alba, que esta mañá tamén cando falábamos, digo, dende cando levas ti adestrando taekwondo? Decíasme, dende que tiña 3 anos, non? Por que te adentraches neste mundo do taekwondo? Creo que Silvia ten algo que ver aí, non? Bueno, Silvia é miña tía, parte de miña entrenadora. Claro, teñen un club aquí en Sanxenxo, o Kido Sport. Dende pequena, pois, crieme ali. Xogaba no gimnasio e gustábame ver entrenar aos pequenos, aos maiores, e insistía en que quería entrenar. Pois comecei lamendo o cinturón pouco a pouco ata entrenar o que si entrenar. Silvia, ti tamén como te adentraches no mundo do taekwondo e tamén bueno, que como foi a evolución de Alba, non? Sí. Neste Bueno, deporte. Yo más o menos como ella también empecé con 5 años, con los primeros coreanos que vinieron a Galicia a dar taekwondo y aunque luego tuve un parón de 12 a 19 años, pero luego volví a retomar este deporte que la verdad es que siempre es el que más me ha gustado, aunque yo siempre también he estado muy metida en el tema del deporte porque también he estudiado INEF y bueno, estamos ahí todavía. Y luego montamos el club con la idea de poder difundir este deporte que tanto nos gusta, ¿no? Y que tantos beneficios trae a nivel físico y de salud a los deportistas. Y ella, pues, bueno, aparte de ser una sobrina muy elástica, tenía unas cualidades perfectas para este deporte y bueno, y luego todo el trabajo que ha tenido que hacer ella, claro. Tiñas claro, Silvia, dende pequena que Alba chegaría lonxe? Eso no se sabe, no se sabe. No, no me gusta poner etiquetas a los alumnos, ¿no? Me gusta que tienen subidas y bajadas, hay que dejarlos que vayan progresando, que vayan creciendo. Es un proceso muy largo. De hecho, muchos abandonan porque algunos se vienen abajo, pero es el que lo tiene claro y lo lucha y lo sigue, al final lo consigue. Falamos do taekwondo, eu preguntaba tamén a Alba nesta xornada, decía eu, consideras que o taekwondo é un deporte minoritario a día de hoxe? Como vos sentides en relación co resto dos deportes? Sí, eu penso que é un deporte minoritario. Apenas hai axudas, a hora de salir fora a nivel internacional é caro. A verdade é que é moi caro o deporte. A Galega intenta axudar, o Concello estamos á espera de axudas que non veñen, pero bueno, hai que poñer do bolsillo, ese é o maior problema, porque ao ser un deporte minoritario apenas hai. Silvia. Sí, es complicado. El gran apoyo de los padres es una labor importantísima, que estén ellos detrás trabajando, porque a veces el tema del material, los entrenos, los desplazamientos es un tema que es complicado, necesitas mucho apoyo económico. Y aunque la Xunta y la Diputación sí que apoyan bastante el deporte, y en especial el taekwondo, que además está evolucionando mucho, bueno, es deporte olímpico ya desde el 96, pues sí que se ha visto una progresión, se ve más en la tele, parece que destaca un poquito más a nivel audiovisual, pero bueno, aún queda mucho por hacer, ¿no? Falamos de moito por facer, eu quería preguntarvos cal é o nivel do taekwondo nunha terra como a nosa, como é Galicia, na provincia de Pontevedra? Que nivel temos de taekwondo? Ou cantos nenos, nenas, medianos, adultos poden practicar este deporte, non?, na actualidade, a día de hoxe? Imagino que moitos, non? Sí, a ver, hay un número muy elevado de licencias federativas a nivel gallego. A nivel gallego, la verdad es que somos campeones casi en casi todas las categorías, a nivel no solo de combate, que sería la modalidad que practica Alba, sino de exhibición y de técnica. De hecho, hay un programa famoso, el Got Talent, que salió un equipo muy importante de Vigo haciendo una gran exhibición de taekwondo. Y bueno, se está dando a conocer, ¿no? Se está dando a conocer. Lo bueno del taekwondo es que lo puede practicar cualquier tipo de persona, desde los niños más pequeños hasta una persona adulta y mayor, ¿no? Nosotros incluso llegamos a tener una persona de 60 años practicando con nosotros y se adaptaba totalmente a las clases. O sea que en ese sentido es un deporte que lo puede practicar todo el mundo. Alba, quen convidarías? Imagínate que está vendo esta entrevista moitas mozas, mozos, a quen convidarías e por que adentrarse no mundo do taekwondo, a coñecerlo un pouco máis, non? O que di miña tía, a calqueira. A ver, sobre todo aos mozos, porque teñen máis recorrido e poden chegar máis lexos. Pero aínda así, a nivel técnica, máis que combate, calquera persoa pode practicalo. Xa que ti ves unhas competicións, por exemplo, meu tío, o sea, seu marido, con casi 50 anos está a Témolo nivel por aí, creo, ¿no? No, está en el club. Está cuidando o club e a nivel galego sigue competindo, sigue adestrando, foi a competicións nacionais, e calquera idade se pode comezar a taekwondo e a calquera idade podes entrenar. É máis, o deporte é vida. Quedamos con esa mensaxe e antes de despedir xa esta entrevista, preguntarche, Alba, que agardamos da vindeira tempada a partir de setembro? Bueno, pois Cales son os teus esperamos retos, non, por así decirlo? comezar forte e coroarnos campeona de España, tanto sub-21, esperemos que absoluto. Pouco a pouco, pero esperemos eso. Pois por isto imos a brindar, xa nos temos que despedir, imos a coller a copa, pero antes imos a despedir xa este primeiro Verán Verán. Moitísimas grazas a todos vostedes pola súa compañía. Desfrute do bo tempo, das praias, do ambiente. Sexan moi felices e lembren que voltamos o vindeiro venres con máis e mellor aquí neste Verán Verán. Quedan con o noso grupo da semana, con Galifunk, e agora sí, brindamos polo taekwondo con Silvia e con Alba. Un auténtico placer. Gracias. Saúde. Saúde. Salud. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de Orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo.